Destaca precisamente a calidade dos participantes, todos estudantes de posgrau cunha alta formación. Van a participar moitísimos másteres de universidades españolas e portuguesas, quizá as máis importantes de España, e todos son estudiantes de posgrau, é dicir, con unha formación especializada. Eu creo que iso vai a redundar na calidade do Congreso. A divulgación non só estritamente de odontoloxía, senón de diversos temas relacionados coa ciencia e a saúde, é o que pretenden estas xornadas universitarias, que por primeira vez se celebrarán en Porto do Son. Darán comezo o xoves 29, cunha sesión aberta a toda a cidadanía, na que se abordarán temas de máxima actualidade como o transplante de cara. Vendrá un profesor da Universidade de Sevilla que ha participado directamente en unha das técnicas de maior actualidade no mundo da cirugía maxilofacial, que é o transplante de cara, algo que está empezando e en España se han realizado já algúns exemplos. No marco deste congreso presentaránse estudos e investigacións recentes aínda sen publicar, cun claro afán de divulgar a ciencia e achegala á cidadanía. A mostrar investigaciones recientes que probablemente todavía estén sin publicar. E eu creo que iso é digno de mencionar que, como primicia, se podan presentar aquí en Puerto del Son datos científicos importantes que se verán posteriormente publicados en revistas de alto impacto dentro de nosa profesión. O alcalde de Porto do Son agradeceu a elección deste concello como sede dun encontro de tan alto nivel que contribuirá a atraer máis visitantes a tal localidade. Nos moi agradecidos, porque que lle vamos a ofrecer nos a todos os que nos visitan, Andrés? Pois mira, vamos a ofrecer unha moi boa gastronomía, pois unha moi boa paisaxe, pois moi boas playas, estou seguro que creo que moi boa temperatura.